El Generalísimo inaugura en el segundo tramo de la escalinata que sube al Monte del Castro la Cruz de los Caídos. Señores, estamos diante de la llamada Cruz dos Caídos de Vigo. Señores, repito, desconfíen do valor de cruz cristiana que algún oportunista quieren darle. Os que levantaron este monumento hay 50 años explicaron con radical claridade o que querían simbolizar. Non deixaban nin sombra de dúbida de que exaltaban a victoria pola forza contra os dereitos e libertades públicas democráticas, a licencia para a eliminación física do adversario, de que celebraban con este emblema o privilexio, o secuestro de Galicia e a negación da súa identidade nacional, a exclusiva da representación da maioría. Chantaron esta cruz en homenaxe á censura ao secuestro da información. Unha cruz para ensalzar o terror e o terrorismo, entendido este como dereito de tirarlle a vida aos homes e mulleres que non pensaran como eles, e prolongado aínda como prerrogativa para condenar aos familiares dos matados ao ostracismo social, á exclusión, ao exilio, á marxinación estigmática, de maneira que o castigo non rematase coa vida espiada. As persoas e organizacións que suscribimos esta convocatoria reclamamos hai tempo a desaparición deste infame monumento que ofende a cidade, a beira susto do seu máis alto símbolo de goberno democrático como é o Concello. Ao cabo de 4 anos, de 4 anos de vigor dunha lei da memoria histórica insuficiente pero imprescindible, e despois dunha sentencia xudicial que non deixa nin rastro de dúbida sobre a natureza fascista desta insignia, reiteramos ao alcalde do Partido Socialista Obrero Español, señor Caballero Álvarez, que non demore nin punto máis a atención a esta demanda expresada repetidamente pola cidadanía. E tamén agora, avalada por unha sentencia xudicial que el mandou recorrer. Derrubemos a cruz que vemos como gamada.